Bueno, pois moi bo día, doulle as gracias á secretaria xeral, a Paula Prado, porque visite Lugo e propuxémoslle, Cristina e máis eu, unha visita a un lugar que para nós é moi importante, non? A Praza de Bastos, pola súa ubicación, pero máis importante pola toda a actividade económica e a trascendencia que ten para sectores estratégicos na nosa cidade e na nosa provincia. Unha praza na que ademais levamos iniciativas ao pleno do Concello para que esteña no centro das políticas públicas, para que corrixan as deficiencias que ten e incluso propuxemos solucións. De feito, o ano pasado o goberno local tivo que renunciar a unha subvención da Xunta de Galicia por non ser capaz de executala. Sabemos que este ano a volva a ter concedida, agardamos que traballen máis e mellor. Hoxe estivemos especialmente na área do pescado, non, do peixe, explicando que o goberno galego, e aí o explicará a secretaria xeral, sigue reivindicando medidas importantes, primeiro, para fomentar o consumo e que chegue ás economías familiares para apostar por un consumo saludable, pero tamén coidando o peto, non? Esas medidas para que nas economías familiares o poidan permitir. Así que seguimos traballando para que a Praza de Abastos, que entendemos que é moito máis que un espazo, non? Supón o apuntalamento de sectores estratégicos e que ademais na nosa cidade, pola falta de planificación, polas incertezas na mobilidade, siguen tendo a asignatura pendente de que pasará despois de que as obras rematen, unhas obras que se retrasan e que están ocasionando moitos perxuicios tamén na Praza de Abastos.